Habéis barrado Morrazo a día de hoxe conta con 8.788 desempregados e desempregadas, un 4,25 máis que no mes de xaneiro, encadenando 5 meses consecutivos de incremento de paro. 8.830 destos desempregados e desempregadas son maiores de 25 anos e 458 están por debaixo desta edade. Por sectores, o sector servizos é o que xera máis desemprego, seguido da industria, a construción e, por último, a agricultura e a pesca. Sería necesario un incremento das políticas de xeración e mantemento do emprego, fomentar as diferentes economías locais con claras apostas polo turismo de calidade do sector servicios, potenciando os seus recursos naturais, a súa cultura e o seu patrimonio. Pero isto non está a suceder. No Morrazo, nin a ampliación do Parque Industrial de Castiñeira, recollido no Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais de Galiza, nin a ampliación do Museo Masó en Bueu, a pesar do ofrecimento do Concello dunha parcela de 200 metros cuadrados, nin ordenación do Node Marín, conveniado con Fomento, nin a ampliación do atraque en San Adrián de Cobres, nin a ampliación do peirao de Mexilloeiros de Moaña, nin saneamento do Porto de Cangas e un longo, etcétera, de proxectos que só se escoitan durante as campañas electorais, pero que nunca chegan a desenvolverse. E falando de incumprimentos, vamos a falar do desdobramento da Vía Lápida. Un desdobramento que se ve agora necesario grazas a que o proxecto inicial do corredor ilegal, apresurado, que producir un grave impacto ambiental, destruiu por completo minas de agua naturais, ten multitudes de defectos na mesma estrada que provocaron máis de unha morte. Para o cal, eu pido que antes de que se desdoble, e aí teño unha opinión distinta do Partido Socialista, que se faga un estudio serio, imparcial e crítico onde se analicen os problemas que ten o actual corredor e se depuren as responsabilidades. Se propoñan solucións consensuadas coa cidadanía e cos axentes sociais da comarca. Se mellore, vertebre, humanice a rede comarcal de estradas existentes. Se potencie o transporte público colectivo, terrestre, marítimo e ferroviario de proximidade, con conexión entre os barcos entre a parte do Morrazo e a zona de Vigo, con buses, con minibuses, con barcos que acerquen os núcleos de poboación. Se repare a PO 551, que vai pola costa e que está nun estado lamentable, e se someta o novo trazado consenso social. Avaliar a necesidade ou non de realizar o desdobramento segundo estudios rigurosos e serios coa súa correspondiente avaliación de impacto ambiental. A cuestión sanitaria, xa falou dela a voceira do Partido Socialista, non vou a insistir, pero sí é certo que as persoas de Cangas e Moaña se preguntan por que teñen que ir a un hospital privado. Os centros de saúde, o mismo, xa falamos do Daldán, do de Moaña, do de Marín, o centro de alta resolución, todos proxectos, promesas que se lle fixo a península do Morrazo e dos cales ningún está cumprido a estas alturas. O Partido Popular non ten un programa para o Morrazo, nin ten interés na comarca. O único que ten interés, o interés do Partido Popular no Morrazo, empeza co anuncio das eleccións e termina o día seguinte da votación. Esa é o único interés que ten. Si se rescatan os bancos e se lles dá un trato de favor ás grandes fortunas, hai que centrarse en acabar con esa política e esos cartos que si hai, porque non é un problema de que non haxa diñeiro, sino en donde e como se utiliza e de onde se saca, como se utiliza a fiscalidade, deberían de cambiarse para poder empezar a apoyar a cidadanía machacada por unha crise que convertiu en máis ricos os ricos e en máis pobres os pobres. Por eso presentamos esta enmenda
pedindo fundamentalmente que se faga ese estudio. Non volvamos a facer un desdobramento do corredor do Morrazo, que a sociedade do Morrazo non ten decidido que quere, e que moitos destes desdobramentos, igual que o desdobramento da Ponte de Rande, se poden solucionar con un transporte público, colectivo, que dé as respostas ás necesidades da Ría de Vigo, que ao final non é máis que ese o interés, solucionar os problemas de transporte das persoas e non seguir enchendo de asfalto e destrozando os nosos montes e o noso patrimonio natural a costa de grandes vías que ao final o único que nos traen son máis problemas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Rodas.